tengo que me chifle unha boa grellada criolla cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño del bariño, iso sana é. Pa min un peixiño da ulloa, iso sana é. Pura e sana é. Arredemos, a ver se agougo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou. Tráeme ese boi que o papo con filloas, con viño de chantada que é mellor que o de Rioxa. Carneiro de moraña con chicharros e cebola cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño de albariño, iso sana é. Pa min un queixiño da ulloa, iso sana é. Pura e sana é. Arredemos, a ver se agougo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou. Un roscón. Eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Un roscón, eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Ei, eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou. Que non hai máis nada. Eu vou estalar. Fran, non sei... Fran, agora. Estaba silenciado. Moi boas, benvidas, benvidos. É que estamos tendo un problema técnico, as usual, cando improvisamos as conexións e as cousas na lobeira. Agardo que me esteades escoitando todos. Chegamos a esta fin de tempada do dietista lobeirista e chegamos cun programa que fixemos o primeiro, polo que me di Sandra, hai 2 anos xa. Sí, tío. Que movida. Colega. Como 2 cambiamos. Pero cambiamos moito. 2 anos falando de hábitos saudables, de alimentación saudable e de cousas moi interesantes aquí coa nosa dietista realista. Antes de que a chamara a galega xa estaba na lobeira. Entón, dito isto, comezamos co mitos parte 2. O regreso da dietista. Novo decorado, din aí que tes. É unha camisa chulísima. Unha camisa guapísima. Mira, teño unha camisa de, vou poñer de que, unha camisa, é que isto vai moi mal, coa mesma saio e volvo a entrar. Vale, eu sigo. Porque
Temos a camisa de come de froita. Exacto. Cando queira entrar, non sei se entrou xa. Entrou. Vale, pois eu non o vexo, non sei que está pasando aquí, pero sí, come de froita. Moi ben. Entón, voume sair un momento, vale? Veña. A ver se non cae todo. Intentemos, que non, se non volvetamos. Intentemos Xente, non que vos ir. Non vos vaiades, Se se corta, volvemos a arrincar sin intro xa. Exacto. Bueno, mentras ido dicindo por aí, se estáis comendo freitiña, que tal o verán, que tan San se comechedes moitas sardiñas, estas cousas, a ver se volve Fran, mentras. Dieguito, comeches moitas sardiñas no San Xoán? Tedesme que axudar, hoxe, que estou super cansada. O Fran abandóname, non sei que está pasando aquí. Dieguito non fala. Eu tamén. Mira, comín antes un plátano tamén. Bueno, pois a ver se volve Fran. Estaba dicindo antes que o outro de mitos o fixemos fai 2 anos. Nada máis e nada menos que 2 anos. Que podedes velo por aí porque tamén falamos de cousas super importantes. Bueno, importantes, interesantes. Aquí estou eu, de volta. Menos mal. Estaba soltando o rollo. Dio Diguito que comeu sardiñas 2, churrasco, criollos e broa bastante. Moi bien. Dieta Bueno, eu atlántica. comín moi mal este San Xoán. Porque comín liscos e O bolas qué? de sartén. Que iso? Pois mira, os liscos é touciño feito ou á plancha ou á brasa. Quero pensar que comindo da brasa, porque fixemos dos dous tipos. E despois fixeron bolas de sartén, que é masa de pan fritida na sartén como se foran orellas, pero a masa de pan. Moi Entón, saudável. podes pensar, sí, todo super saudável. Sobre todo Bueno. ver o aceite como quedou despois de fritir as bolas de sartén, cuidado. Sanísimo todo. Darlle as grazas, que agora xa vai isto un pouco máis católico, a Dani 359, polo novo seguimento, xa somos 662 seguidores na Lobeira Today, seguidoras, seguidores, seguidories, na Lobeira Today, 662 almas seguindo esta canle en Twitch. A 4 do obxectivo que marcaba a primeiros de ano, que era chegar aos 666. E non chegamos. Vos o perdedes, que quedades sen o programa especial de Melody de Luns de Tea sobre o 666, o número do diaño. Pois por 4, a ver, non sei, publicidade aí o programa, joa. Imos coa parte 2. Que pasa, Fran? Non, nada. Mirei aquí que me caeu unha cousa, pero non pasou nada. Bueno, pois veña, dámoslle que estamos aquí. Veña. Entón, Bueno, pois imos aló. Que nos traes? Que nos traes? necesito axuda da xente que este por aí, Dieguito, sobre todo. Entón, para pensar, o sea, para saber que pensades vos, non? Que pensades? Se a froita é mellor fora das comidas, nas comidas, da igual, Fran? A ver, ti que pensas? Froita mellor fora das comidas. Pero no plato, dis, no plato da comida. Non como postre. Que di mellor, claro, fora, ou seja, na merenda, que non sexa nas comidas principais. Eu sempre lle meto froita. A media mañá, a media tarde. Sempre lle meto unhas froitiñas. E nas comidas principais, de sobremesa, estas cousas? Ui. Bueno, de postre tamén. Lle meto froita, sí. Un plátano. O Dieguito tamén fai ensalada de froita. Eu a ensalada de froita non a contemplo. A froita é froita, non é ensalada. Non lle botarás piña pizza tamén, xa non me acordo. Será capaz. Bueno, pois realmente isto é un mito. De feito, comer froita nas comidas ou incluso antes de comer, se que chegamos con moita fame, pois é unha maneira de saciarnos, calquer tipo de froita, porque a froita a maioría é fibra e auga, ou sexa que, pois, non pasaría nada. E se está dentro da comida, fora, pois é unha maneira super saudável de comer froita e de hidratarse tamén. A piña en todo. En todo é good, no, en todo non é good. Na pizza non. A pizza non.
Auga fora das comidas. Este é outro mito que din que nas Buah. comidas non se debe de beber auga. Pero Entón, que este é brutal, pensades? porque este dincho ata algunhas pseudodietistas, É dicir, algunhas médicos de cabeceira con curso de dietista Ese dinche que curso non, mellor de a auga durante a comida, no, porque claro, é que a digestión, é que isto, que outro, vendinche unha moto que dis ti, pero como non vou beber comendo? O sea, se estou comendo algo super seco, que fago? Atragome aí hasta que acabe de comelo todo. botaslle mollo. Joda, é que Bueno, pois, daría un pouco igual. Incluso un pouco parecido da froita, pois, sacia xa un pouco, non demasiado. O auga é acalórico, non ten calorías, así que non vai engordar nin nada así. E logo no estómago temos o ácido clorhídrico, que o auga falle claro. risa. Digo, Entón, tampouco hai que tomar 6 litros de auga ao día, sabes? Non home, sendo non. que esteas por aí, sabes, cavando na roza, como decían os vellos. Exacto, se che fai falta, bueno, 6 litros igual é un pouco 6 animal. litros é E unha namialada. depende do que comas, como falábamos antes, se comes froita, verduras, se tes unha alimentación baseada en froitas e verduras, xa te estás hidratando, entón logo, pois, o auga é necesario que che pida o corpo. Ben é certo que, como digo moitas veces, a xente maior perde esa sensación de sede, entón igual hai que, pois, obrigalos un pouco. Tamén cóstalle tragar a xente maior, entón, pois, meterlle algo de auga, meterlle cousiñas así máis, líquidas, pois venlle ben. Estalle custando a nivel gráfico a isto hoxe ir comigo, Pero bueno, non sei por qué, non Aquí sei vai se ben. xa, pero aquí non. E dame rabia porque lle dou as cousas, non van, volvolle a dar, quítoa, entón, Estase vendo o que puxo Dieguito de sí. que un médico internista díxome por que deixara de beber refrescos. E díxenlle que porque no hospital daban auga e xa me acostumbrei. E dixo: Moi bien, médico Pois internista. pois Bravo. evidentemente a auga sempre vai ser a bebida de preferencia. Refrescos, pois canto menos ou ningún, pois mellor, como ben sabe Dieguito. Outro mito é que os alimentos congelados son menos nutritivos que os alimentos frescos. Non sei que pensades disto. Isto o pensa moita xente. Eu penso que sí que é certo que se poden perder algunhas cousas na cadea de conxelación, pero igual que se perden cando o cociñas ou igual que se perden cando o curas ou cousas así. Pero non é menos nutritivo, é nutritivo a un nivel diferente, non? Doutro xeito. Claro, como di aí Dieguito, que é o fan número 1, pois depende de como se faga o conxelado, pero normalmente non perden nutrientes. A nivel nutricional é máis ou menos o mesmo. E sobre todo se este que fan ultraconxelado, que sae o momento, zasca, aí queda tal e como o peixe, o que xa o ultraconxelan nos barcos, estas cousas, pois non perden Claro. nutrientes. E Dicía hai un tempo, hai uns días, vin moi boa xenoeira, dicían unha señora que traballa para a televisión catalana, unha nutricionista así maior, decía que non é o mesmo o ultraconxelado, que é conxelado en segundos, como a quen di, que o sí, conxelado que poidas facer ti na casa, que home, destroza máis o evidentemente. alimento, ao parecer. Vai máis lento, entón a auga que ten o alimento vaise cristalizando pouco a pouco e o desconxelar rompe o alimento completamente, non é o mesmo. Eviden Claro, evidentemente. En casa todas as cousas que facemos non van ser o mesmo que fan na industria, que teñen outro tipo de máquinas e tal. Pero bueno, non sei quen dis, non sei se é a que eu vin que dicía que os ovos había que poñelos na porta da neveira. No, bueno, eso estaba mal, pero sí decía tamén que había que poñelos O coa punta o afilada para resto baixo. pois entón pois non. Esa Os señora, ovos esa señora. mellor na porta da neveira non. No, hai que telos nunha caixiña dentro do refrigerador. Exacto. Logo como o poñas, pois mira, aí sí que ten razón, pero bueno, tampouco. Sí, di Matt, Matt Malgab di que por iso conxelamos o polvo, os que non sabemos mazalos. Mazar o polvo, pois hai que pegarlle, Claro. xa está.
Vale, outro dos mitos é que os alimentos grasos que non son saudáveis, que hai que deixar de comer grasas, estas cousas. Este quizáis será máis un mito máis antigo, non é tanto de agora, pero non sei que pensades por aí. Se é certo que hai que deixar de comer grasas, se todos os alimentos grasos son iguais. Vou dicir antes de que o poña Dieguito, depende da graxa dos alimentos, non é o mesmo unha sartén. Mira, foi casi aí, Xa o puxo. O tema é, depende, non é o mesmo unha sartén de patacas fritidas que o aguacate que tes aí, non? Exacto. Hai tipos de grasas, monosaturadas, poliinsaturadas. Hai que intentar evitar as saturadas, pero sobre todo as saturadas que están nos alimentos procesados, que son as malas. O resto, pois, por exemplo, o leite ten grasas saturadas e non é o mesmo, depende. Entón, pois iso. Non hai que deixar de comer grasas, non hai que terlle medo ás grasas, sempre que veñan de alimentos de verdad, entre moitas aspas, de alimentos sen etiqueta. Iso sí, dependendo. Non abusar tampouco, vale? Hai que intentar chegar a un equilibrio entre todos os macros. Falando de macros, outro mito é que contar calorías e macros é necesario para perder peso. Non sei que opinades por aí. Fran está no seu mundo. Eu estou anotando un mito que che quero consultar despois, se non aparece na esa. Contar calorías e macros para perder peso. Macros, para que non o saiba, son os hidratos, proteínas e grasas. Sí, macronutrientes, non? Exacto. Eu penso que outro mitazo, pero tremendo, o sea, a típica frase de lo que entra por lo que sale e estar aí todo o tempo mirando de ese orejón que me vou tomar andando na bici, sabes? Pois penso que é outro mito. Bueno, isto é outro depende. Como vedes aquí, é que en nutrición agora vou non explicar en Ubeira. En nutrición hai poucas cousas que sexan de dicir é isto. Normalmente un depende. Entón, depende. Todo depende. Claro, hai xente que lle ven ben. Hai xente que pode crearlle unha mala relación coa comida. Hai xente que incluso pode chegar a ter un TCA, un trastorno da conducta alimentaria, porque se obsesiona. Eu sempre digo que está ben facer unha estimación e saber por onde imos. Hai moitas aplicacións que poden axudar a isto. De algunhas creo que xa falamos. Porque normalmente tendemos a sobreestimar o que nos movemos e infraestimar o que comemos. En Estou xeral, agardando a hora. en xeral, De verdad, vai lentísimo isto, sinto. nada. En xeral non é necesario, pero ás veces por curiosidade si está ben saber cantas kilocalorías comemos nun día ou nunha semana. Para facer unha estimación e para saber por onde imos. Para o normal da xente. Pero hai outra xente que case mellor non, que se olvide diso. Hai outros métodos moito mellores para ter unha boa relación coa comida, que é Sí, porque ao importante. final o que pode desenvolver esta historia de contar calorías e macros é caer nunha ansiedade, non? Nunha TCA. TCA. E o que si non recomendo para nada é pesar. Estas típicas dietas de 50 gramos de non sei que, 40 gramos de non sei que. Non sendo que esteades facendo repostería, que aí si pon 300 gramos de fariña non botes Para facer unha kilo. receita, casi mellor si. Pero para comer, 300 gramos de grelos cocidos, non sei que, Claro, 30 non. gramos Aparte, de... No, eso non. non. Aparte verdura, estas cousas sempre a máis, porque é super saciante e é pouco denso calórico. Entón, en Ubeira, ti creo que estás cun profesional, entón, pois, entendo que é o seu método. Se a ti te funciona, pois non pasa nada, pero sen obsesionarse sempre. En TOC non, en TCA. Bueno, en un TOC tamén pode acabar. Nun TOC alimentario tamén. Exacto, acabar obsesionado con contar cada macro. A ver, outra cousa, claro, depende
das motivacións que ti teñas. Se é que eres un gimbro, que vas ao gimnasio ou ao centro de adestramento, estás en período de estes que fan para hincharse e tal, aí sí que tes que contar o milímetro, pero eu ese Bueno, tipo de... lembrovos o número 676088371, podedes mandar as vosas consultas por mensaxe a WhatsApp ou Telegram, ou mesmo audios. O que pasa que hoxe audios vámonos ter que achegar ao micro, que é este hoxe, porque estamos fora do estudio habitual, pero podedes mandar as vosas consultas en audio ou mandar mensaxes de WhatsApp e Telegram, non chamar, porque vai ser un rollo achegar isto ao micrófono, vai meter ruído, non vai estar ben. Entón, mandade os audios ou as consultas que queirades para contra o final do programa facer a parte de consultorio con o noso dietista que vimos facendo cada fin de tempada, porque o fin de tempada pasada tamén fixemos un consultorio. Entón, iso, moi boas luz de tea. Vale, pois di aí en Ubeira que a ela axúdalle a retomar o camiño. Sí. Pois está ben. Hai un método que usamos moitos profesionais da alimentación que é apuntar o que comes durante unha semana nunha plantilla. Faste un típico horario destes como os do cole e apuntas. E aí tamén podes facer unha estimación. Máis ou menos, quero dicir. Normalmente isto funciona porque a xente é como se dá conta de que realmente come máis do que pensa, sendo totalmente sinceiro, que nós non estamos para xulgar a ninguén. Entón, sendo sinceiro e poñendo realmente o que se come, pois máis ou menos dis, igual hai que rebaixar de algo. Normalmente pan, estas cousas. Este para Dieguito. Se fago exercicio podo comer o que queira. Hai moita xente que pensa isto. Hai moita xente que se mete tundas de bicicleta e despois mándalle 3.906 cos pinchos aí cárnicos vos, ou papan cake como se non houbera un mañá, como se se fora a acabar en media hora, sabes? Papan cake a Dios e despois di, no, é que despois vou andar na bici non sei cantas horas e xa o baixo. Sí, isto é o típico pensamento de compensar. E pensamos... Ese tipo da foto non o fai, non come o que queira. Non, xa che digo eu que non. Igual tampouco... Non. Igual non é nin sano o que fai. Igual toma axudas tamén. Tamén. A ver, normalmente din que sería mellor priorizar, exercicio ou a parte nutricional? Eu sempre digo, ningún dos dous e os dous á vez. Quero dicir, un sen o outro queda a pata cousa. O que digo sempre, hai 4 patas na silla da saúde. Está a nutrición, está o exercicio, está o descanso, está a parte mental. As 4 son superimportantes. Se cae unha, por moito exercicio que fagas, se comes como o cu, a ver, igual eres xoven e tes unha genética que, bueno, vale, tal, entón, pois, na parte estética, pois pode resultar mellor. Nese momento, pero logo habería que ver a longo prazo, habería que ver as analíticas, etcétera, etcétera. Tamén depende da motivación de cada un, como no outro. Se queres estar así como da foto, tes que controlar moi moito a nutrición. Non é... Eso de que fan os gimbros do cheat meal, do día libre, iso crea unha relación horrible coa comida. Sí, porque ese día maltratas o corpo. Ese día hinchanse a kilocalorías como... pero... E non é bon. E normalmente de hiperprocesados. Pero bueno, é que para estar así é imposible estar así comendo alimentos. Eu debo dicir que a anterior dietista, a dietista realista, a anterior que tiven, chegaba un momento na dieta que che pautaba, que era a dieta de caixón, xa falamos dela ao longo da tempada, e da anterior máis tamén, e dábache un día libre. E ese día libre, claro, dábache unhas recomendacións de come un pouquiño de piña, come un pouquiño de mazá antes de comer e despois come o que queiras, pero é que non chegaba un momento que non facías iso. Hinchábaste do que che molaba moito e non podías comer no resto da semana e logo, pois, pasaba o que pasaba. Que ibas sentimento de culpa, cheo, mal a gusto...
O problema cando fas dieta e restrinses ou prohíbes ou tes alimentos malos e alimentos bos é que se che dan un día libre, pois fas o que ti dicías. Vaste a outro extremo porque normalmente Chicharrós. somos xente de extremos. Pero sí que é certo que cando intentamos facer dieta, dunha forma un pouco máis saudábel, intentando rebaixar kilocalorías, hai un Mira o que momento. di Mad Malcap aquí, día libre, a las 11 xa estás cunha estrella e unha pizza de 4 queixos, sí, tal cual. Pois o que dicía, que cando estás facendo dieta baixa en kilocalorías, intentando rebaixar, a parte enerxética que comes, sí que é bo que de vez en cando facer como un ímolo chamar descanso ou un período de, un pouco mantemento ou non seguir, rebaixando kilocalorías, porque senón aí o fluxo enerxético fai que o corpo se ralentice. Entón sí que ás veces, pero bueno, depende da persoa, hai que ver, e logo moitas veces a facemos de forma natural. Así que día libre non, pero logo hai que ver aí que non o corpo non pode estar, sempre rebaixando, No, adelgazando. Non é bo para o corpo. no, de feito é necesario un mínimo de graxa corporal, é necesario, non se pode estar Iso aparte. definidísimo toda a vida, o sea, todo o ano, porque Bueno, é un pode un pouco momento que tes imposible. problemas, joder, claro. Claro, é un pouco imposible, sí. Bueno, o truco do boloeo, o truco desta xente que sale sempre durante todo o ano en vídeos ultra definido é porque cando están ultra definidos gravan 365 vídeos nesa semana ou 2 semanas que están a tope de power, gravan ata máis non poder, pois se fan un vídeo semanal, pois 52 vídeos, se fan un vídeo diario, 365 vídeos, e despois fan os ciclos como teñen que facelos deles. Porque senón non pode ser. Non pode ser que alguén este ultra definido todo o ano. É imposible. Sen meterse nada, vamos. Hai que estar moi forte mentalmente, porque, tes que ter unha vida por e para iso, ou sexa, Claro, a nivel ao mental. final é unha TCA tamén. Sí, a nivel mental. Sí, a ortorexia é un trastorno da conduta alimentaria. Por eso. De aí, Dieguito, si despois sale que te metiches 1000 merdas que foden o ril, fígado e deixarte nenuco. Claro, sí, tal cual, o da foto, sí. Un Bueno, pitilín pobriño, que como de o saquei nenuco, por sí. aí. Bueno, aquí puxen algo de letra, perdón. O Vaya. tema de Co agua ben con que azúcar. íbamos, co ben que íamos xa. Este supuestamente deberíase mover, pero é o que ten. Vale, tería que estar saudando, non? Sí, así movéndose. O tema da auga con azúcar para as maniutas, que eu penso, este mito xa está super morto. Pois non, aínda hai xente que pensa que sí. Entón isto é porque había unha teoría que dicía que as maniotas eran cristais de ácido láctico, que é algo que forman os músculos, pero sábese que non, que realmente, bueno, agora dice Microroturas. que son microroturas nas fibras musculares, que ao final. Por eso se di agora que as maniotas se quitan con máis exercicio, con períodos de descanso e con máis exercicio. Ao final valas perdendo. Agora digo, este é un estudio que fixeron, que buscaron que alimentación podía axudar o tema este, e, como sempre, froita. Aquí vedes, grosella negra, cereixas, piña, granada, sandía, como se chama isto que se bota as ensaladas, que vermello? Granada. Non, a verdura, non me sale. A Saime en portugués, a remolacha. Remolacha. Remolacha moi boa para exercicio. De feito, o zume de remolacha tómalo moitos os que fan alto rendimento. Mira má cara. Zume con sabor a terra, quererás decir. Sí, unha vez pregunteille a un que se adicaba a iso e dixe, mira, a ver, como facedes? E dixome, non, hai uns que xa veñen preparados que xa lle puxeron aí. Sí. Buen Que lle deben de quitar 1 centímetro de pela a remolacha para que non saiba a terra, porque se non sabe a terra. Non, xa veñen feitos así pola industria. A remolacha é un rollo que se metes un dedo na terra
e despois o chupas, é parecido á remolacha. O sea, o sabor prácticamente é iso. A min gustame, eu botollas en Ah, salsa. eu como, si me poñen cómoa, pero non é unha cousa que pida eu, ponme unha remolacha aquí que me encanta. No. Sí, pódese utilizar como colorante, queda todo vermello, é super divertido. Sí, lombarda, remolacha, todo iso, sí. Pois o que dicías ti, que se pode facer, pois o importante é manterse hidratado, estirar ben despois, descansar entre adestramentos é Sí. superimportante, e dormir correctamente, e se fai falta en caso de analxésicos ou antiinflamatorios, pero só se son moi necesarios. Que hai Claro, veces agora vou vos dicir unha cousa, porque eu tiña un colega, cando estaba nos Países Baixos, que o tipo se pegaba tundas de 200 e pico kilómetros en bici e despois tomaba non sei cal é, paracetamol ou ibuprofeno, tomaba un deses, creo que era paracetamol, tomaba paracetamol e estaba un par de días a paracetamoles e como novo, ¿no? E decíame un colega, que tamén facía moito deporte, pero non tomaba o paracetamol, decíame, o mellor o tipo que ten que pensar é en ir baixando a intensidade, porque se o corpo necesita o paracetamol para recuperarse, é que a intensidade está sendo de más, non? Bueno, ten que ser progresivo, pero a ver, Claro. eu non son profesional diso. Un día temos que traer unha de actividade física, estou pensando. Eu non son profesional diso, pero bueno, leo sobre o asunto e tal. Entón, o ideal é que sexa progresivo, non facer ir de 0 a 100, pero como con todo aí. E logo outra cousa moi importante que se un día non tedes maniotas non significa que non traballades. Non tedes por que ter sempre de por No, sí. claro. Non sexa iso é importante. Pois iso, se fai falta un ibuprofeno, pois tómase esa tabla. Estou con Mazmalcap. Pode usarse como colorante se queres asegurarte de que se cae na roupa non o limpe nin o payaso de Nicolor. Sí, eso sí. Claro, Esas manchas son horribles. Mira, ese colorante e o das cereixas son macanudos. Dalle un pesiño a ganar a Inditex e todos estes grupos textiles. Sí, porque a camiseta que manche xa vai para dormir ou para tirar. Ou para trapos, como dicía a miña mãe. Eu manchei unha de sangue outro día e non deu sacado a mancha. O sangue sácalo dixeron a min, o sangue sácalo Si, con xeo ou con auga oxigenada. Así, ou estas que hai por aí a vender blanqueantes. Pero bueno, xa lava hai 4 veces, cago en todo. Non, auga oxigenada é o mellor. Seica. Para quitar o sangue, porque a queima. Ovos. Ovos é un temón. Ovos sempre me preguntan. Noutro de mitos tamén falei de ovos. Ovos é un tema super recurrente. Creo que se pode comer ata un ao día, non? O sea, posto a tal... No, pero non podes comer 14 ovos á semana. Pero a min dixeronme que entre 7 e 9 ovos á semana podríamos chegar a comer, sen problema. É o que di aí, depende da persoa, pero bueno, é unha proteína de moi boa calidade, pero todo o ovo. O ideal é comer todo o ovo, non separar, a non ser que haxa Hola, Pusquis. A salsa de yogur do kebab tamén é terrible, di Pusquis. Non sei se é terrible para o corpo ou terrible para as manchas. Para Pusquis. Logo, antes era como que dicían 3 ovos a semana, e isto ven dun estudio que se fixo no 1973. Sí, mira o que pon Mazmalcap. Se comes máis de 2 ovos á semana, morres. Calquera telediario de 1992. Sí, porque este estudio da American Heart Association durou moitísimo. E a historia do ovo sempre está relacionada co tema do colesterol, pero que agora xa se sabe que o colesterol alimentario non é responsable ao final do colesterol sanguíneo. Entón, quere dicir que ao final o corpo ten os seus mecanismos para equilibralo. En xeral, un ovo ao día podese comer incluso 2, salvo patoloxías, xente en concreto, que tal. Pero bueno, eu é o que sempre digo, mellor outras proteínas, tampouco fai falta que estar comendo sempre ovo. E cando digo ovo, digo ovo con unha receita saudável, non ovos fritos. Non digades por aí, non, eu como un ovo frito todos os días que o dixo a dietista realista. Non, home, pero pódense, mira, os ovos mola moito porque ten moitas preparacións diferentes. Exacto. Pódense tomar escalfados.
escalfados en plan en moita auga, facer ese gurruñiño que se fai co ovo Sen ali que o aceite, botas sí. en auga con vinagre e tal. Pódese facer en un dediño de auga nunha tixola como se foran fritos, pero en auga. É dicir, e quedan como se foran fritos, pero en auga, vale? Tamén escalfados, obviamente. Pódense facer en francesa, pódense facer en tortilla que non ten necesariamente por que ser de patacas. Podes fritir un lote de vexetais e logo largarlle o ovo e facer un revolto aí, unha semitortilla, unha cousa rara. É dicir, ten miles de preparacións. Eu cheguei a facer incluso o que lle chama un colega o polvo pobre, que é colles os ovos cocidos cunha guitarra, pícalos en lonchas, esténdelos nunha esa, porque o pimentón picante, o aceite de oliva e a sal Dalles o sabor. maridan moi ben co ovo. Entón, alíñalos como se fora polvo á feira Que rico. e está tremendísimo, macho. Iso con unha ensalada é a puta hostia. Pero a xente Di aí, non sae do ovo frito. di aí, Dieguito, mellor ovo de codorniz que de galiña. Bueno, son diferentes. Eu tamén como ovos de codorniz, están super ricos. Que te podes comer incluso moito máis, porque O que pasa que, claro, se comes 2 ovos de codorniz, é como comer medio ovo de galiña ou un exacto, cuarto de sí, ovo de sí, galiña. entón podes Tampouco. comer moitísimos máis. Mira que nos di Mad Malcari. Sí, a dicir agora, Didi. Di, mitos, é certo que calquera cousa feita no air fryer é automáticamente super sa? Bueno, sí, o Para César, Carlos Ríos, sí, dende logo. porque vende, non? Vende tamén. Mesmo feito no lume directamente, sabes, cun pau. Calquera cousa chantada nun pau feita no lume é moito mellor que doutro xeito. Mesmo un Bueno, pernil de porco. sei que vendía Thermomix, non Sí, sei se vendía de todo. Bueno, Vendeuse el, de feito. sí, que pena. Pois evidentemente non, quero dicir, o mito da air fryer de facer patacas, aí patacas. Pódese facer un montón de preparacións, un air fryer, é o que digo sempre, é un forno pequeno. Entón, pois pódese facer un montón de verduras, de receitas con ovo, mogollón delas, sen tirar sempre patacas e cousas así. Os churros congelados. Os Carrefour quedan de medo na air fryer. Cuidado que os churros congelados veñen prefritos. Veñen prefritidos. Entón, algo de aceite xa chuparon. Así que cuidado con iso. Debo dicir que, bueno, xa o dixen varias veces neste programa, que os rebozados, que, coño, se rebozas algo en pan e o metes nunha tixola chea de aceite, chupa aceite a Dios, se non os fas no aceite e os metes na air fryer con un flux dun spray de aceite que teñades bon, vale, así, por riba, e o metedes na air fryer, quedan xenial. Xenial. E non teñen tanto aceite. Non deixa de ser un rebozado, pero sen tanto aceite. A Era o mellor que non tiña que facer dicir. rebozado. Gracias, ata logo. Claro, mellor non comer rebozados, e se comer rebozados, pensade que hai outras formas de rebozalo que non sexa con pan, por exemplo, con avea. Por exemplo. Mm. Ou con Vale, cornflakes. Con avea. Cancelado por rebozado. Cancelamiento por rebozamiento. Isto Vale, mo preguntaron no O que? O de mesturar plátano e leite, me preguntaron no Instagram do de Dietista Realista. En serio? Eu flipei, dixen, ostra, pois sí, é un mito que se pensa que mesturar bueno, logo vin aí a un chino destes da medicina china dicindo que si era malísimo. Claro, entendo que pode ser que leite é bastante graso e tal, bueno, leite entendo que leite enteira, e o plátano ten bastante fibra, entón que pode ser un pouco pesado, pero un batido de leite e plátano está super rico. E logo os batidos de plátano que levan si non leite. Que mentira é esta, di Dieguito. Que mentira é esta? Dicíalle Pusquis Celta comida a Madialevo do que había que cear e di se é made in Pusquis Celta ten que ser boa. Bueno, sí, medo me dá. Bueno, aproveito este momento que temos aí esa cara de perplexidade aí
para lembrarvos que podedes chamar, bueno, podedes enviar as vosas consultas para a dietista ao 676-088-371 e tamén que o vindeiro 6 de xullo, perdón, o vindeiro sábado 6 de xullo, teremos o maratón, o terceiro maratón da Lobeira. Xa case temos todos os espazos cobertos. Se alguén de vos quere vir falar ao maratón, sobre todo na madrugada, que ninguén se apunta nunca, entón, se queredes vir a falar ao maratón da Lobeira, que son os espazos que hai, na madrugada son os que máis hai, pero aínda queda algún por aí pequeniño de 15 ou 30 minutos durante o día, durante o sábado, só tedes que contactar por calquera das vías a Canle a Lobeira Today, que xestionou todo, entón falades comigo, con Fran, e paso vos ligazón da folla que creei con toda a escaleta e apuntades vos aí onde vos veña mellor. Dito isto, continuamos. De aí Madialevo que alimento é o máis conveniente para unha maratón. Eu creo que aí tamén te pode axudar Ostras, como eres? Marcar. Depende. Antes da maratón, durante a maratón ou despois da maratón. O importante aquí é non comer nada, o sea, non tomar nada que non estés acostumbrado. Non probes ningún sel destes, ningún... non me sai agora isto que toman os maratonianos. Recarga de glucosa, estas cousas, que non probaras antes. Proba todo, máis para os amigos. Dalle aí, dille aí, que eu creo que ti corrías. E logo, depende, a hidratación é moi importante, e claro, non... Aquí sí que ten normalmente preparado, non chega... Di Pusquis que sé por costume tomar a kebab mixto. Antes da maratón, sí. Paise por aí. No medio maratón, Busco mate. Como era? Y recuerden, amigos, si comes duro, cagarán blandum. Pues tal cual. Pois iso, o que di aí máis. Carga de hidratos un días antes, probar os geles, o que decía, non tomar nada novo que non estés acostumbrado, que non teñas o corpo acostumbrado. O tema da fibra é super importante, beber hidratación. Aquí é que os alimentos, a ver, os orejones que dicía Fran, froitos secos e tal, pero claro, mellor sempre irse a barritas proteicas, seles destes que xa veñen preparados, pero probalos antes. Eu, por exemplo, en saídas longas, cando ia unha cicloturista, que desas había moitas en Países Baixos, e ían ser o mellor 5 horas pedaleando, o que facíamos era unha rutina mesmo de sales e unha rutina de bebida, é dicir, eu tiña unha alarma no móvil, no reloj, que cada cuarto de hora me poñía bebe e despois cada hora tiña que meter 2 pastillas de sales minerales antes de comezar, media hora antes de comezar, e logo unha cada hora de exercicio pasada a primeira hora, o sea, a primeira hora unha, a segunda hora outra, para non deshidratarnos. Pero fora diso, o meu xel eran orellós e plátanos, cacahuetes, froitos secos. E un plátano levaba sempre. Claro, é que estas cousas sempre depende do tempo. Un maratón, pois, é máis dunha hora. O sea, se é menos dunha hora, non fai falta facer nada, nin florituras, nin nada. Se é máis dunha hora, bueno, maratóns e tal, entón sí, o que di mal. O dos seles é importante porque son pesados para o estómago. E non pillades os baratos, que iso é azúcar puro, recomendan os que son... Sí, os que son 1.0. Un 0.8 de distintos tipos de carbohidratos. Sí, algo teño por aí de literatura, pero é que esa parte como me aburre moitísimo. Pero, en xeral, non probes nada que non probarás antes. O sea, tira un bo sel, claro, sí. Que este ben, non estes que venden no Carrefour. Vale. Seguinte mito, non comer despois de certas horas, preguntaronme, que se é certo que é mellor non comer despois de certas horas. Entón, pois, non sei que pensades por aquí. Aquí é un pouco outra vez un depende. Home, se llevas mandar un pernil de porco, mandarlo de cea e meterte na cama, o mellor non é o máis adecuado, non? Claro, pero aquí depende. Hai unha cousa que se chaman os ritmos circadianos.
E logo, claro, cada persoa ten o seu ritmo biolóxico. Por exemplo, eu son nocturna. Son destas que Iso é certo, se eres un gremlin, di aquí se eres Marta. un gremlin non podes comer Claro, non despois. podes comer pasadas as 12, No, se eres porque hai lío, hai listo, lío. circadiano era un filósofo grego, sí. Sí, sí, No, sí. o ritmo circadiano, circo alrededor do sol. E logo, nós somos seres diurnos, ou sexa, que funcionamos mellor coa luz do día. Temos uns reloxos internos que se sincronizan uns con outros, que valen para secretar as hormonas, para a hora de comer, pero cada quen ten o seu ritmo. Saúde. Logo, sí que hai certo, sí que é certo, Santiño, que hai certas recomendacións que igual valen para todo o mundo. Por exemplo, que o mellor se almorzades e que almorcedes antes das 9, 9:30. Se almorzades. Por que? Porque logo, o tema dos hidratos, perdón. Por que está ese mito de mellores hidratos pola noite ou non? Que é un mito ese tamén. Non o puxen aquí, pero bueno, é outro mito. Pero que pasa? Que sí que é certo que pola mañán metabolizamos mellor os hidratos, a insulina furrula mellor pola mañán. Entón, pois, sempre vai ser mellor metelos aí. Por eso moitas veces hai moitas dietas por aí que as ceas as poñen máis proteicas, esas cousas. Logo, comida, que normalmente o facemos fatal. O ideal entre as 12:30 e a 1:30, pero sempre antes das 3. Dalle aí o Duolingo e volve. E logo a cea, que outra cousa que facemos fatal, o ideal entre as 8 e as 9:30. Ceamos moi tarde. Sí. Sí. Aí concordo. Deberamos cear, sí, a partir das 8. Eu ceo ás Estaría ben. 8:30. Bueno, hoxe non, por culpa E de eu Fran. adoito xantar arredor da 1:30, 2. As Sí, 2. no, Xanto, sí. eu dúas, sí. Sí, María Levo, neste caso, totalmente, mellor ser europeo. Sí. É Non sei, que en España facemos todas as comidas super tarde, menos o almorzo, que facemos un almorzo penoso, consistente nun café, normalmente malísimo, e nada máis. Un café. E con un café tiramos ata as 2 da tarde ou 3 da tarde, que claro, metémonos unha enchenta de carallo porque non comemos nada durante toda a mañá. claro, iso é o que di Dieguito, logo están os horarios laborais, que aí xa non se pode facer nada. Dentro do que hai, eu tiven xente que traballaba turnos, que traballa pola noite, que está máis que evidenciado que traballar pola noite fai que morras antes. A xente que traballa pola noite soe morrer antes, ten unha calidade de vida peor, pero bueno, dentro de sempre algo pódese facer. Mira o que nos di Maz, Dentro do concordo totalmente. Europeo de calquera parte do mundo, porque sí, é que en todos os sitios, o sea, a cea é a partir das, mesmo nos Países Baixos, que se pasan moito, ás 5:30 están ceando moitos deles. E ás 9 na cama, é dicir, é un rollo que diste. Para non ter cortinas, non sei como fan, pero... Sería incapaz. Eso, para a hixiene do sono, por certo que temos un capítulo por aí que falamos de dormir, estas cousas. De que non Home, falamos xa a tales alturas? Exacto. En O mellor 26 programas que levamos. é dormir a oscuras. Entón, a ver, Sí. sin persianas, como viven os ingleses? Ai, pregunta yo por aí a un inglés, a ver. Sí. Pero bueno, está ben saber. Entra aquí, xa faláramos, coido, na de mitos, na primeira, o de comer como un... No, almorzar como un rei, comer como un príncipe e cear como un mendigo, non? Unha cousa así. Creo que non falamos dela aínda, Pero pero bueno, ven moi queda pa relacionada. outra. Sí, queda para outra. Ven moi relacionada coa anterior. A ver, ten a súa parte de verdade, que é o que dicía antes, metabolizamos mellor polo día, somos seres diurnos, e se despois vais a dormir, pois mellor non ir aí moi cheo. O ideal é cear 3 horas antes de irte a dormir. Entón, pois, sempre ten que ser un pouco menos da comida. E logo almorzo, pois se fas almorzo, e se non fas almorzo, pois non pasa nada.
Bueno, ahora imos coa dieta inflamatoria que me preguntou en Ubeira, non sei se anda por aí todavía. A ver que nos di Matt. Di, pois en Londres eu dormía como un santo e coas cortinas abertas. Despertábame co sol estupendamente. O que me mata é o de aquí, de que ás 9:15 aínda está a amencer en inverno. Sí, sí que é certo. Sí, e ás 10, É un e ás pouco... 10 aínda sol, claro. É o malo. Sí, anda en Ubeira por aquí, dalle. Pois a dieta inflamatoria é a nova dieta de moda. Agora a todos lados é dieta antiinflamatoria, non sei que, alimentos proinflamatorios, alimentos tal. Isto dá para un programa. Isto dá para un programa. Podemos comezar a tempada que ven con el, Ollo, eu aí Bueno, o deixo. se hai te paga. Si é que temos nova tempada, que aínda non Exacto. falamos. Entón, importante saber que é a inflamación. A inflamación é un mecanismo normal e natural do corpo. Nel actúa o sistema inmune ante unha agresión, enfermidade ou que sexa. Ti se te das un golpe, é que agora xa me en portugués, se te das un golpe, pois vai haber unha inflamación. Ou, bueno, Se logo fas moito está deporte, vai haber unha inflamación. unha inflamación. Pero claro, Sí. non o mesmo a inflamación crónica que a inflamación aguda. A inflamación crónica de baixo grado, que é a que din que ten a xente con obesidade e sobrepeso, ou a xente con moito estrés. Logo, normalmente, a xente, trabúcase e confunde distensión abdominal con inflamación. Isto que te sintes hinchado, que despois de comer, estas cousas. Entón, iso non é inflamación. A inflamación crónica non a causa a alimentación normalmente. Hai moitos factores. Sí que está moi relacionada con enfermedades autoinmunes. Entón, se teñen enfermedades autoinmunes, pois sí que pode axudar algo a alimentación, pero en xeral hai moitas máis cousas que teñen que ir aí. Que di por aí a xente? Decíalle Dieguito que en Londres sol. E decía, colleume un mes vos, só estive un mes. Meu irmão, que leva ali 12 anos, díxome que nunca vira tal cousa. Pero en outros países teño a mesma experiencia. Sí, sí que é certo. Eu, é dicir, non fai bon tempo, como o mellor... Foi xo Fran. Alá vai. Pois nada. Este Fran abandonoume. Pois, a ver se volve. Estábamos falando da dieta inflamatoria en Ubeira, non sei se te quedou claro, pero bueno, seguramente falarei máis adiante do tema, porque agora, sí, agora está como moi de moda o tema da dieta antiinflamatoria, os alimentos inflamatorios, que si tal e cual, pero en xeral é máis tema de distensión abdominal, o típico de sentirse hinchado, estas cousas, que sí que podes un pouco arranxar a través da alimentación, pero en xeral cambiando os hábitos alimentarios, o tema do descanso, o tema do estrés que inflúe mogollón. Non sei se falamos do estrés algunha vez. Deberíamos falar do estrés tamén. Si, Fran abandonou o grupo. Conta un chiste ti, Pusquis. Veña, dalle aí. Porque eu xa non teño máis mitos. Non sei se queredes preguntar algo. Eu hasta aquí vamos a darlle un tempo a Fran, a ver se volve, pero se non eu abandónoos, que aínda non sei por a vosa culpa. A ver se volve Fran. Sí, era bo tipo, sempre saudaba. Sí. TikTok, a ver, en xeral as redes sociais, aínda estive lendo fai pouco artigos sobre o tema dos trastornos da conduta alimentaria. As redes sociais e máis na xente adolescente é horrible para ese tema, hai un montón de mitos por aí e aparte logo ves un soltando non se pode comer ovos ou non comades froita que ten moito azucre e ves e ten como millóns de followers e dis, sabes, claro, así logo a xente di que non sabe a quen crer, pois normal.
Si quedou aí. Listo, volvín, que si non ia recibir algunha labazada, claro. Apareceche o búho aí dicindo eu non recordo voltar o Duolingo xa. O Fran perdeuse e non teño aquí o móvil, non sei se me está falando. Alguén sabe algo de Fran? Si, o búho. Eu empecéi portugués, pero é que é un aburrimiento esa aplicación. Pois nada, Nubeira, espero foi así un pouco rápido da dieta antiinflamatoria, pero igual falo delo só nun programa, porque sí, é como a nova dieta de moda, saíron un montón de libros, entre iso e o da microbiota, e un non parar. Vou ver se me di algo, Fran. Sabedes algo de Fran? Sabedes se está vivo? Chamamos a policía. Ai. Contade algo por aí, mentras. Non? Debeu de caer de todo. A cuestión é que se caeu de todo. E nada, recordovos que o día 6 é o 24 horas. Non sabemos onde está. Estou falando eso. Imaginades, é que está ali na Lobeira, e na Lobeira ten moi mala conexión. É que en Galiza é o que hai, malos transportes, mala conexión, pero bueno, temos a dieta atlántica, que é o importante. O día 6 non vos olvidedes que é o 24 horas. E claro, eu agora non sei se supoño que o ten que pechar el, a saber o que é da súa vida. Eu teño fame, quero irme a cear. E con isto acabamos a temporada. Que empeza o fútbol. Aquí ata día 6. Mañán aí. Deixoume aquí. Ahora supoño que ten que pechar el ou algo así. Bueno, eu voume e deixovos aí. Si, ata día 6 non me queda nada. Aparte teño que estudiar, teño moito traballo. Non me contesta, pobre. Pois nada, chicos, eu creo que esperamos 5 minutos, como moito. Si vou xogar ao LOL. Si, teño que, non sei xogar ao LOL. O LOL xoga o meu fillo, eu non teño nin idea. Espero 5 minutos e vos deixo aí falando. O teño moi claro. Bueno, que ides cear? Contádeme. Ou que ceachedes? Bueno, como son as 9, supoño que ata as 10, 11 non ceades, non? Vou beber auguiña, por certo. Podedes contarme tamén que tal o San Xoán? Se comeche de sardiñas como o Dieguito. Non está. Patacas cocidas. Sardiñas con ensalada, si, bar. Bueno, pois mira, as sardiñas era o que falábamos antes. Teñen unha grasa moi boa, peixe azul, así que pois parece que está. O Fran acaba de conectarse, estame escribindo. A ver que di. Sardiñas, pois eso, peixe azul, e boa grasa, ensalada, verdura, pois é un plato genial, según o plato de Harvard, está bueno, habería que ver canto de ensalada. Vale, Fran di que está a reiniciar, entón esperade que polo menos se despida. Di Pusky se as sardiñas de conservas esas son boas. Tema conservas, o ideal é que se san o natural ou en aceite de oliva. Evitade aceite de xirasol. O tema das conservas, o que pasa que teñen, son conservas, soen ter exceso de sal, entón o ideal é non abusar delas, pero conservas 1-2 veces a semana, se esas sardiñas, salcriques, atún o que queirades,
non hai problema, aceite de oliva ou o natural. Pola plancha, ensalada de tomates, yogur e melocotón. Bueno, o da ensalada de tomates está chachi, porque normalmente a xente pensa que ensalada é leituga, cebola, tomate e xa está, e aí se queda. Ensaladas hai 1000 maneiras de facelas e con 1000 ingredientes, ou sexa que probar. Que pasa? Que o tomate é unha froita. Pero nada, está xenial iso. Que este ano as sardiñas estaban boas. A min é que non me gustan moito, entón pois non as probei, pero se dicías que estaban boas, eu creo. Xa estou de volta. Por fin, xa me está quedando sen voz. É que vai a tela, Bueno, seguistes aquí, como vexo, podo caer Estábamos eu. esperándote, non sabíamos que facer, estábame contando que comeron no San Xoán. Pregunteilles. Listo, volvín, vale, teño que quitar isto, Sí, oculta eu comentario xa estaba actual. chorando. Así, quedou aí o do pobre Purquis. Aquí a todos. Así está os 6 aquí a quedar. No, bueno, entendo que xa rematache, Acabei. non? Sí. Sí, xa non me quedaba mal. Quito a esa. Se quere, Bueno, sí. eso, tiña aquí posto Sandra guai, o do 24 horas. Entón, sabede que aquí a nosa dietista realista vai estar, tería que miralo, pero coido que de 12 a 1, O pode ser? mediodía era. Sí. Sí, de 12 a 1. De 12 a 1 a cuarto, unha cousa así. Vai estar con nós no maratón, que agardo teñamos mellor conexión que hoxe, máis que nada porque estarei no sitio de sempre, co aire acondicionado e co ordenador elevado, non posto nunha mesa como aquí, etcétera, etcétera. Entón, ali, ata o de agora, os 2 maratóns anteriores, nunca fallou. Podería ser que este fallara por primeira vez un maratón, pero sabede iso, que temos 24 horas dende o sábado 6 ás 11 da mañá ata o domingo 7 ás 12, temos 25, que van ser 24 e pico, 24 horas e pico de contido en galego. E no momento da madrugada, onde non haberá xente conectada comigo nin nada, pois penso facer un par de probas de novos programas que teño pensados para a tempada seguinte. Tempada seguinte que coido que seguiremos co programa mensual da dietista, espero que me diga que sí, Si me di que Non non, sei pois, que oye, diga aí a xente, se quere, igual están aburridos de min. igual están Non sei. aburridos da dietista, non sei. Se están Decide aburridos de min, no eu xa chat, paso. decide no chat se queredes, que guai, agora vai todo ben, agora doulle o mensaxe e saime no momento. Jolín, isto é outra cousa xa, de verdade. O programa de Sandra xogando LOL. Non hai ningún... Teño que falar con Iago se hai algún xogo así de froitas ou algo, seguro que sí. Seguro que sí. Sí. Traemos, si queres, traemos o Iago do Recuncho aquí a nos Claro. falar de temarios. Bueno, fixeronche algunha pregunta no chat? Agora, sí, sobre sardiñas en lata ou pusquis. Sí. Outra Vale. cousa que non dixen, por certo, que as sardinillas, como comeste o que é o esqueleto da sardiña, pois aí está todo lo guai. Nunha sardiña normal non te comes a espiña. Que diga así, di Matías Levo. Non sei, bueno, pois Firmamos un ano máis, di Dieguito. se Dieguito me invita a un café, igual me lo pienso, porque me deu un Pusquis di café firmes a renovación. coa camiseta. Vou Pois que facer outro día, perdón. como se Celta. chama? O Piqué, joder, que decía Sandra se queda. Se queda, e logo. Outro día fun á tenda de Balaídos, tíos, que están aí en oferta, ía comprar un como é? En galego, non sei, sudadeira, ao final Suadoiro. Suadoiro. Bueno, que guai que Teño non que ir. caera. Estou ata contento casi. Pois pola miña parte nada máis, instarvos a todos os que poidades, a que pasedes ver o maratón do sábado 11 o sábado 6 ás 11 da mañá ao domingo 7 ás 12 da mañá. Se non podes pasar, anotade o número do banner, porque podedes chamar ao vivo a calquera hora, entre esas franxas, entre as 11 da mañá do sábado e as 12 da mañá do domingo, podedes chamar a calquera hora a este, vou mostrar este mellor. Entonces,
Isto, o sábado 6 de xullo, a partir das 11, podes participar no maratón chamando ao vivo ou mandando audios que eu podo reproducir ali sí, porque teño o equipo necesario, poderei reproducir os vosos audios pois dando meazos, parabenizándonos pola proposta, consultando cousas a quen veña a falar, que xa vos digo que é xente moi variopinta. Tenemos un faladoiro na madrugada con Cristian Selles, Xorxe Méndez, que xa o coñecistes no Patiño en Twitch hai un ano e pico, que é un portugués encantado coa cultura galega e coa lingua galega. Entón, vannos dar as dúas percepcións da cultura e a lingua galega, e a terceira percepción será a miña, como galego, e faremos un pequeno faladoiro de alrededor dunha hora de 4 a 5 da mañá, coido que é, de 3 a 4 da mañá. Creo que de 4 a 5 da mañá. Despois, sabedes que durante o verán irei desmenuzando ese 24 horas en pequenos vídeos que vos irei poñendo na canle de YouTube. Así, pois, haberá contido na Lobeira durante o verán para ver dende a praia, dende o chiringuito, poderes ver a Sandra falándovos de hixiene alimentaria, pois, mentres vos comedes unhas gambas no chiringo que lle pinga o aceite do extractor. Por exemplo. Eu vou estar ali, pero eu non vou traballar, que traballa, Lois. Claro, traballa Lois. E nada, faremos GeoGuessr, como di aquí en Madialevo. Sí, sí. Son malísima en ese. E faremos un Kahoot de bandas sonoras, que estou a preparalo, coido que o terei preparado para daquela. Algas, nada. Algas non comas, pois que teñen exceso de iodo. Claro, hai que ter cuidado. Con iso. Bueno, dito isto, ata aquí esta tempada do dietista lobeirista que jolín, a dietista lobeirista trouxonos aquí, a dietista realista trouxo a este seu programa, dietista lobeirista, na Lobeira Today, trouxonos moitos temas moi chulos esta tempada. Foi nesta tempada que falamos de Coca-Colas? Foi nesta tempada. Creo que sí. Creo que sí. É do plato de Bristol. De Bristol. Deso tamén falamos. Falamos de moitas cousas moi interesantes que tedes todas no YouTube. De balde. E de balde. É dicir, tedes 26 programas de unha hora, entre unha hora e unha hora e media, o máis longo, coido, e uns 50, 55 minutos o máis curto, tedes 26 programas sobre alimentación saudable aquí a cargo da nosa dietista e o bufón que fai rir, que é o Fran da Lobeira. Entón, dito isto, darvos as grazas polo voso tempo, e eu xa marcho que teño que ir cear coa miña señora esposa. Entón, Caixo Arcuso, non sei se é que curioso en euskera, gracias, tamén decimos de balde. Sí, de balde. Anda, que ben, mira. De balde. Que guai. Mira que guai. Vale, pois grazas Rubens, ongi e torri di Rubens, ovos se chegas tarde, que fuches ti. Ovos un día se queres. Sí, eu penso que ata un ao día pódese. Un ovo ao día. Pero fritos non. Non, fritos non, fritidos non. Pero bueno, xa estamos rematando o programa, entón, encarto vos a todos o terceiro maratón da Lobeira. Esta fin de semana non, a vindeira, de hoxe en semana e media, máis ou menos, temos maratón da Lobeira para fin de temporada xa garrafal, agardo acabar ben, acabar enteiro, non acabar morto, nin nada disto, e agardo vervos por ali, os que queirades entrar ao vivo, colaborar co maratón, aínda hai oquiños que podedes rellenar, pois falando, o sea, encher, falando do voso proxecto, falando do voso libro, de algo que estades a preparar, dunha canle que ides abrir, etcétera. Contactádesme por mensaxe directo en calquera das redes que estamos, a Lobeira Today ou Fran da Lobeira, e chegamos a acordo. Pagar non pagamos, porque somos moi humildes. Ainda me dixo na declaración deste ano, ganamos a flioleira, Sandra, danos pa mariscada. 21 euros cobrou a Lobeira Today de Twitch este ano. Cuidado aí. Cuidado que Twitch paga moi ben, os que lle paga. Dito isto, desactivarei seguramente os anuncios para que non lle entren moitos anuncios á peña
que non nos entre ese McDonald's antes dun programa de alimentación saudable, que tampouco non sei que merda pensa o señor Twitch. E dito isto, nada máis. Eso, ata o ano que ven unha dietista lobeirista. Bueno, ata a semana que ven. Sí, aí estarei. Total, como non traballo eu. Sí, claro. Non traballa pouco. Bueno, que saibades que todo isto, todo o que vedes da dietista lobeirista, o que é grafía e realización, vale, que é como lle chaman na tele, a produción do programa é cousa miña. Agora, guión, presentación con moitas letras, presentación sin moito texto, todo o que é técnica, o sea, o que se fala no programa é cousa da dietista. Por iso digo que é o seu programa na lobeira. Eu solo realizo, presento, fago chistes, chascarrillos, bromeo con este, con aquel, sou como o host, vale, que di hola, jiji, jaja, pero a que sabe aquí é a dietista, que para iso é dietista. E que nos honra con estar aquí presentando o programa, o sea, facendo contidos para o programa. Entón, non, isto dixo que non traballa, pero realmente traballa de carallo. Entón, dito isto, sí, agora sí, pois nada máis. Ti algo máis que decir, Sandra? Sí, comede froita. Vémonos noutra e apertas. Comede froita! Non te queixes, vou instalar. Non te deixes, vou Veña a comer, que non hai máis nada. eu vou instalar.